Pois todo preparado para que hoxe, quen sabe, se repartiremos o bote, quen sabe se acabará con Fran na Coruña, gastando aí en Barcelona, gastando nas súas viaxes. Se vos tamén queredes ter opción, como as que ten hoxe Fran, poñedevos en contacto 618-388-087 e aquí vos agardamos. Hoxe temos de bote 22.400 euros. Aí están. Unha cifra que pode dar para moito, para que aproveite aí o noso concursante Fran coa súa nai en Barcelona, que se chama túa nai? Dulce. Dulce, que tanlle me chumbigo a túa nai, pobre. Sí, é maravillosa. Vamos, esta acompaña a Barcelona. Ela é futboleira tamén, gustalle? Moito, vemos o Barça na casa sempre que poidemos, sí, sí. Fantástico, pois hoxe o Gallá que este apoiando aí dende a casa. Seguro. E recordamos tamén para os da casa que cada acerto ten un valor de 100 euros. Iso sí, se Fran fai o pleno e acerta as 5 categorías, levará eses 22.400 euros. Categorías, por certo, que hoxe son as que ides ver. Xogaremos con internet, xeografía, cine, televisión e artes. Cabeceas un pouco, pero pos boa cara, máis ou menos. Quizáis 3. 3. Ah, xa tes unha meta. 3 ou 2, teño difícil. 60 segundos por diante, Fran. Fora bromas, moita sorte. E imos a por todas. Adiante. Preparado? Pois veña. Tempo, internet. Que navegador ten como icona un raposo? Morcilla Firefox. É correcto. Xeografía. Cal é a capital de Botsuana? Zimbabue. Non é correcto. Cine. Quen é o actor protagonista da película Sirat, dirixida por Oliver Laxe? Ai, Dios. Paso. Paramos o tempo. 38 segundos por diante e non pasa nada. É un bo momento para seguir cavilando. Por exemplo, nesta pregunta, a que poderemos volver. Viche Sirat, amigo Fran? Non a vin, pero falei fai pouco. Os nomes dos actores levos moi mal. E, bueno, pues preguntamos por un actor protagonista. Sabemos a peli, sí. Digamos actores cando menos nesa segunda volta, pero sí. teno en conta. E de momento, a capital de Botsuana sería a outra que nos faltaría. Moi ben. Continuamos, 38 segundos por diante. Vai, Fran, sí? Pois veña, sorte. E tempo, televisión. Que actor deu vida a Screech na serie Salvados por la Campana? Paso. Non é correcto. Artes, que famoso muralista foi o esposo da pintora mexicana Frida Kahlo. Paso. Paramos o tempo. Sí. Un pouquiño menos de medio minuto, 24 segundos por diante. Os da casa tamén seguro que sufrindo aí con Fran e pensando nen outro actor. En concreto falamos da serie Salvados por la Campana, mítica dos 90. Que actor deu vida a Screech? Buscamos aí outro actor e tamén buscamos un famoso muralista na categoría de artes que foi o esposo da pintora mexicana Frida Kahlo. Ahora recorda que nesta segunda volta, cando che diga a categoría, se tes unha resposta na cabeza, poderle soltar e perdemos menos tempo. Preparado, Fran? Pois veña, 24 segundos por diante. Continuamos. Tempo, xeografía. Cal é a capital de Botsuana? Maputo. Non é correcto. Cine. Luis Tosar. Non é correcto. Televisión. Paso. Non é correcto. Artes. Paso. Non é correcto. Xeografía. Paso. Non é correcto. Cine. Actor protagonista da película Sirat, dirixida por Oliver Laxe. 4 segundos. Non me sae, non me sae. Non che sai. Ata aquí o tempo. Tempo. Aplauso igualmente para Fran, que esforzou moito. Finalmente só conseguimos un acerto, ese primeiro en internet. En xeografía, a capital de Botsuana é Gaborone. Faltounos Sergi López, que é o actor que protagoniza Sirat, peliculón. Non o sabía. Peliculón. Dustin Diamond é o actor que deu vida a Screech nesa serie Salvados por la Campana, na categoría televisión. E o home de Frida Kahlo, seguro que che sona, Diego Rivera, importante muralista mexicano tamén. Pois non moito, pero... Moi coñecido. Pois nada, pegamos un repasiño o próximo día, que quen sabe se volverás ese quinto chanzo. O que seguro é que Fran leva 100 euriños para o seu peto por chegaros aquí e por ese acerto. E ollo que o bote segue a medrar. Mañá xogaremos por 22.700 euros. E vos non faltedes, gracias por estar aí. Ata a festa!